estados do planeta, pero comparten moitas cousas, como dixen, ambas son poetas, excelentes poetas, vou repetirme a Laudatio sin problema, e son persoas, mulleres, poetas, apaixonadas e comprometidas ca palabra, co mundo. Chus Pato é galega, é unha autora cunha ampla e reconhecida obra, desde 1991 con aquel primeiro Urania ata Carne de Leviatán en 2013. Tennos ofrecido unha poesía densa, rica, poesía de reflexión, de interrogación sobre o mundo, sobre a existencia, sobre a palabra. Ten participado en antoloxías, algunhas delas non únicamente integradas de palabras, senón con carácter sonoro, antoloxía poética sonora, que aquí vos mostro. Temos aquí uns exemplos das publicacións das autoras. Pois, por exemplo, Nacer en unha república de árbores, en unha antoloxía poética sonora de Chus Pato, que vos recomendo. É unha poeta que ten sido traducida a moitas linguas, portugués, italiano, polaco, serbio, até árabe clásico, español e inglés. Un dos libros que foi traducido en inglés é Secesión, e precisamente traductora ou co-creadora das traduccións de Chus